Cambados pode querer instar a denominación de orixe Rías Baixas para que incremente as cotas de rendemento do viñedo. Na actualidade está fixado en 12.000 kilos por hectárea, pero dende a formación creen que esta marxe podería aumentarse en base ás estimacións de colleita. Que se den unha serie de circunstancias como as que estamos vivindo agora, na que as ventas van moi ben, os stocks son moi baixos, temos colleitas con moi boa calidade de uva, pois que en estas circunstancias se aumente o cupo da uva pasando de 12.000 kilos ata un máximo que podría ser de 15.000 kilos por hectárea. Pois que tanto a colleita do ano 2017 como a do ano 2018 quedou moitísima uva na parra, se genera un mercado paralelo, un mercado pois que con precios de uva moi baixos e que agora estamos en un momento na que as exportacións están aumentando. A posibilidade de incrementar nun 25% estas cotas ata os 15.000 kilos por hectárea xa está recollida no regulamento do Consello Regulador, aínda que en moi poucas ocasións o pleno do órgano aplicou este aumento. Porén, dende Cambados pode aseguran que tería un gran impacto na economía da zona. Esos 6 millóns de euros serían a maiores do que xa están faturando ahora os viticultores, as cooperativas e as adegas. Sería un aumento, un plus. E 6 millóns de euros máis para a economía da comarca do Salnés, pois eso sería algo que se vai a notar, que se notaría. E iso afecta a todo. Afectaría ao comercio, afectaría a hostelería, afectaría a construción, afecta a toda a economía local que está encadenada, non? A formación levará a moción ao pleno de Cambados, pero a intención é conseguir o apoio de outros concellos vitivinícolas como Ribadumia ou Meaño. Creo que é importante non para presionar o Consello Regulador Rías Baixas, sino para que o pleno do Consello teña constancia da opinión dos diferentes concellos da comarca do Salnés, que aquí o 60, 70, 80% da produción de Rías Baixas sale daqui, da comarca do Salnés. Entón, a soberanía do pobo reside nos plenos das diferentes corporacións municipales e se nos posicionamos, eu creo que é unha forma de non politizar esta cuestión. Segundo Aval, nos últimos anos o Consello Regulador só aprobou un incremento na produción na colleita de 2011. Esa campaña os viticultores venderon un 15% máis de uva.